Caras de consternación, de tristeza e de moita doras que se viron este xoves no Salón de Plenos de Sanxenxo. O municipio non é alleo á dor causada polo afundimento do Xinquerer 2 e por iso a Corporación Municipal decidiu decretar o loito oficial ata as 24 horas do vindeiro 22 de decembro. O motivo do naufraxio do pesqueiro Xinquerer 2, o Concello de Sanxenxo, en representación de toda a cidadanía, quere mostrar a súa solidaridade cos familiares e amigos das vítimas. O naufraxio ocorrido no día de onte, 19 de decembro de 2018, encheu de pesar a veciños e veciñas de Sanxenxo. En ese sentido, esta corporación acordou declarar loito oficial ata as 24 horas do día 22 de decembro. Non morre quen se vai, só morre o que se esquece e o Concello de Sanxenxo non vos esquecerá xamais. Así remataba o comunicado do consistorio que se facía público este xoves co gaio do terrible suceso acontecido onte cerca de Fisterra e que se cobrou contra todo pronóstico. A vida de 4 cambadeses a falla de que aínda apareza o último tripulante. Estamos en contacto permanente co Concello de Cambados, coa alcaldesa, tamén co primeiro tenente alcalde, con Víctor Camaño, e acordamos, pois eso, entre todos, pois eu creo que isto é, independentemente que sean de Cambados ou de outro sitio, é un caso moi triste, por lo tanto temos que estar todos unidos neste momento. Fixemos unha declaración institucional, toda a corporación, que así me pediron tamén os voceiros dos distintos grupos, e bueno, pois estamos todos unidos e apoiando as familias, que é do que se trata. O Xinquerer 2, antigo Playa de Porto Novo, era un barco de 26 metros de eslora con base na localidade, un pesqueiro moi coñecido por todos os veciños da vila. Entre a súa tripulación había veciños aos que a corporación enviou ánimo nestes difíciles momentos.